de fin de ano e de Nadal do Orfeo Lucense. Orfeo Lucense que é o coro oficial da Santa Iglesia Catedral Basílica, onde nos encontramos no altar do Bom Xesús. Orfeo Lucense que foi fundado polo pai José Castilleira, daquela mestre de música desta catedral, e que nos ensinou que unha das mellores expresións do ser humano, tanto na súa actividade habitual como nos momentos de levantar, como decían cando éramos pequenos, levantar o corazón a Dios e pedirlle favores, pois en eses momentos un dos millores xeitos de expresarse é precisamente a canción. Del o aprendimos e del seguimos exercitando ese xeito de rezar precisamente nesta gran casa que é a nosa, pero é a casa de todos. Recibimos, pois, o Orfeón Lucense que dixe Marcos Fernández Mosquera.